Buenas tardes a todos, estamos en History News. Comenzamos con noticias de Galicia. Ataques vikingos nas costas de Galicia. Atopas o sepulcro de Apóstol Santiago. Rematan as guerras irmandiñas. Ataques vikingos nas costas de Galicia. Entre os séculos 9 e 11, os vikingos atacaron constantemente as costas de Galicia. Os primeiros foron en Ribadeo e en Coruña, despois en Vila García de Arousa e hasta chegaron a Santiago de Compostela. Os vikingos procedían do norte, de Jutlandia e do Mar Báltico. E cos seus barcos saqueron as costas europeas. Eran moi veloces, tiñan pouca altura e pouco peso. Atopas o sepulcro de Apóstolo. Hoxe a mañá, un campesiño de Santiago encontrouse un sepulcro de mármore na súa finca mentre xalaba. O sepulcro era moi antigo e non se sabía de quen era. A noticia foi transmitida ata o bispo de Iria Flavia Teodomiro. El foi o que atribuíu ao Apóstolo Santiago. O bispo de Iria Flavia, Teodomiro, denominou aquel lugar como Campus Estrellae, o seu significado é Campo de Estrelas, e agora chamase Compostela. Axiña, o rei Afonso II de Asturias mandou construir unha igrexa en honor a Santiago. Talí trasladouse a sede do bispado e iniciaronse as peregrinacións. Rematan as guerras irmandiñas. Carlos, que está en Galicia, vai vos contar algo sobre elas. Pois, hoxe estamos desde Galicia para comunicarles que remataron as guerras irmandiñas coa victoria do bando dos nobles dirixido polo mariscal Pardo de Cela e Padre Madruga. Lembremos que a primeira guerra enfrontou a os campesiños contra os nobles pola sublevación de Roi Chordo, un fidalgo de prestixo, contra os Andrade na guerra de Betanzos. A segunda revolta enfrontou os campesiños contra os nobles e espallouse por toda Galicia entre os anos 1467 e 1469. Nesta guerra non só participaron os campesiños, senón que tamén os aldeanos das cidades. Os irmandiños derrumbaron as fortalezas dos nobles. E os nobles, ao verse nesta situación, tiveron que fuxir cara a Portugal, onde crearon un exército que derrotaría deste xeito aos irmandiños. Como castigo pola sublevación, os campesiños foron obrigados a reconstruir os castelos dos nobles e os xefes militares irmandiños foron encarcelados. Malia a derrota, a revolta irmandiña é unha lembranza imborrable na conciencia do pobo galego. Pasamos coas noticias de Galicia, pasamos coas da Península Ibérica. O rei convoca cortes en León. Victoria cristiá na Batalla das Navas de Tolosa. Asasinan a Pedro I Cruel. Remata a Guerra Civil en Aragón. Os musulmáns son expulsados de Granada. No ano 1188 realizouse a primeira convocatoria en León. Imos ver como se levan a cabo as convocatorias. O rei convoca os tres estamentos, nobreza, clero e os representantes das cidades. Despois realizaría a sesión inaugural onde se facía o discurso de apertura do rei. A continuación facíase a reunión de estamentos. Por último, facían a sesión final que realizaban as comunicacións do rei. Victoria cristiá na Batalla das Navas de Tolosa. A Batalla das Navas de Tolosa acabou coa victoria cristiá. Esta batalla tivo lugar en Castela Mancha no ano 1212, no século XIII. Para lutar contra os almohades, formaron unha coalición de reinos de Aragón, Castela e Navarra, ao frente Pedro II, Alfonso VII e Sancho VII. A invasión dos almohades freara a expansión hacia o sur dos cristiáns. A victoria permitiu ás tropas castelás superar as montañas de Sergio Moreno, facilitando os avances polos vales do Guadiana e do Guadalquivir. Ao longo do século, a conquista dos territorios musulmáns foi moi rápida. Asasinan a Pedro I Cruel. En 1369, en Montiel, La Mancha, foi asesinado Pedro I Cruel. O asesinato foi preparado polo seu irmán Enrique de Trastamara e tamén polo militar francés Duguesdín. Este asesinato foi debido á nova forma de goberno de Pedro I. Este fixo unha política na que él quería fortalecer o seu poder real. No asesinato, Pedro I foi enganado por Enrique e por Duguesdín. O enganaron dicindolle que lle axudarían a facer a fuga, despois o militar francés o levou á cabana de Enrique. Antes de que Pedro I fora asesinado, o militar francés pronunciou estas palabras: "Eu non poño nin quito rei algún, estou axudando ao meu señor". Este feito deu fin á Guerra Civil de Castela. Esta guerra viuse provocada porque Pedro I quería reforzar o seu poder político, dando así menos privilexios aos nobres. Como o seu irmán non lle pareceu ben, por iso comezou a guerra, na que Pedro I, o cruel, foi asesinado. Remata a Guerra Civil en Aragón.
En 1472 remató a guerra civil en Aragón. Esta guerra enfrentó ao rei Juan II apoiado polos artesáns e comerciantes, as burgueses e a nobreza rural. Esta guerra, recordemos que estalou no 1462 pola morte do rei Martiño Humano, que ao morrer sen descendencia, varios representantes de algunhas comunidades decidiron co compromiso de Caspe que Fernando de Antequera sería o rei. A victoria foi para o rei Juan II, pero moitos problemas quedaron sen resolver. Temos a Eduardo en Aragón que lle vai facer unha pequena entrevista ao rei Juan II. Bos días, benvidos a un novo apartado entrevistado. Hoy teño o prazer de presentar ao gran rei II. Bos días. Como xa se imaginará, imos xa facer unhas preguntas. Cando queira. Bueno, vou comenzar coa primeira. Que no educou para chegar a onde está actualmente? Eu eduqueime nunha familia real. O meu pai foi rei de Aragón, Mallorca, Valencia, Córcega, Sicilia e Sicilia. O meu pai foi rei de Aragón, Mallorca, Valencia, Sicilia, Córcega e Cerdeña. E a miña nai foi reina de Aragón con sorte, polo seu matrimonio con meu pai. Igual que os teus pais obtiveron matrimonio, ti tamén, non? Con quen? Eu caseime con Blanca de Navarra. Eu caseime con Blanca de Navarra, pertencente á dinastía dos Hebreus, propietaria e reina de Navarra. E Blanca, con quen se criou antes de casarse contigo? Naceu e medrou en Pamplona, filla heredeira de Carlos III Novo. Tiveches fillos con ela? Sí, Alfonso de Aragón. Algúna vez colaboraches cos teus irmáns? Sí, en varias ocasións. Enrique e Pedro foron grandes colaboradores dos asuntos castelans. Tamén colaboraron tras a guerra de Blanca. Tras a morte de Blanca, o cal formou unha guerra civil. En esa guerra civil, quen rematou sendo heredeiro? O fin díxose que foi Carlos. Ok. Vale, moitas grazas. Hasta outro día. Agora Adriana, que está en Granada, vai explicar como os musulmáns foron expulsados de Granada. Hola, boas tardes. Vou vos comentar un pouco sobre a expulsión dos musulmáns de Granada. No ano 1492, os reis católicos Isabel e Fernando expulsaron os musulmáns da península na batalla de Granada. Boabdil, como a súa familia e como o resto dos musulmáns, tiveron que abandonar a península. Os musulmáns tiveron que facerle frente ao exército de Castela de Aragón, que os derrotou. Boabdil tivo que entregarlle a chave da cidade aos reis católicos. Recordamos un pouco a historia do Islam na península. No ano 711, un exército de bereberes dirigidos por árabes cruzaron Gibraltar. O exército musulmán duns 25.500 homens ocuparon o sur peninsular. Toledo foi a súa capital. As etapas da Granada na península foron Emirato, Califato, Taifas e o Reino de Granada. Boabdil viviu un tempo na Rambla de Granada, así que vou vos pasar como compañero Lucas para que vos explique un pouco sobre iso. Hola, boa tarde. Alhambra, un palacio residencial. Sitúase no sur de Alándalos, no alto da colina de Sabina. É unha cidade palatina, que foi conquistada polos reis católicos. O palacio consta de parte defensiva, alcanzaba outro de carácter residencial, os palacios nazaríes e unha última de ocio, generalmente. Consta de palacios e xardins cheos de fontes. No interior do palacio, a auga corre polas varandas. O seu estilo é islámico. Usaban materiais sinxelos, ladrillo e madeira. As coberturas dos edificios contiñan bóvedas e cúpulas, que se sustentaban mediante pilares e columnas. A decoración interior está feita de mármores, azulexos, xeseiras e madeiras, para disimular a súa pobreza. E agora temos con nós os reis católicos. Cristian vai facer unha entrevista. Boa tarde desde Granada. Hoxe entrevistaremos os reis católicos, Isabel e Fernando. Gracias por venir. Buenas tardes. Buenas tardes. Si te parece, comenzamos con tu entrevista. Cuéntanos un poco sobre la expulsión de los musulmanes de Granada. ¿Cómo no? La expulsión de los musulmanes de Granada fue ordenada por nos. Gran parte de la península ya estaba conquistada, pero ainda quedaba la ciudad de Granada. Tras la rendición de Boabdil, él mismo entregó unas chaves. Durante el año 1491, hubo varias batallas. Con feito de que Boabdil nos entregara chaves, acababa a expulsión dos musulmáns de Granada. Isto provocounos...
Isto provocounos un esforzo tanto económico como militar. A Gastela tamén, pero este foi moito menor. Cal é a moeda que empregades? Actualmente empregamos a sedente de Nápoles, en que aparecemos polo reverso rodeando o escudo de Nápoles, Aragón e Castela, e polo adverso unha cruz e unha lenda representada, e ao redor os nosos bustos colgados. Explíquenos un pouco sobre a vosa religión, por favor. Nós somos católicos, cremos no catolicismo, e o noso papa actual é Inocencio VIII. Contenos sobre a vosa vida privada, se non vos importa. Por suposto que non somos matrimonio, casámonos no Palacio de Vivero, en Valladolid. El con 17 anos e eu con 18. Posteriormente, o celebramos no castelo de Fonsaldaña. Anteriormente, tiveramos problemas coa Igrexa porque somos primos segundos. Pero finalmente, o conseguimos grazas a unha farsa que montamos. Temos fillos, Isabel, Juan, Juana, María e Catarina. Aparte disto, queríamos facer unha aportación. Fai pouco veu falar con noso amigo Cristóbal Colón. Quere facer un trato, investigará unha nova ruta para ir a Asia, se non haberá que pagar os impostos a pasar por Arabia. Moi ben, moitas gracias por vir. Algo máis que dicir? Non, só que esperemos que sexamos unha gran figura no futuro. Un placer. Igualmente. Damos coas noticias da Península Ibérica, pasamos coas europeas. Avanza a Peste Negra por Europa. Remata a Guerra dos 100 Anos. Coroación de Carlos Magno. Agora, Dan vai nos facer un reportaxe de Italia sobre a Peste Negra. Estoy en Italia para contarles un poco sobre la Peste Negra. La Peste Negra está expandida por los mitrianos en este año de 1348. Esta enfermedad viene de Oriente y parece ser que llegó a través de naves genovesas a Occidente, donde se expandió de sitio en Panamá. Recordamos que esta enfermedad es un contagio de picadas de pulgas que pican a los roedores, los que transmitían la enfermedad. Si usted tiene estos síntomas, fiebre, problemas circulatorios, respiratorios, que le acaban dando una córnea al cuerpo, llame o póngase un médico. Esta enfermedad, la peste negra, está a provocar. Causa mayor impacto en la historia del occidente. Calcula que está muriendo en tinta de un 40% de la población europea, reduciendo a los habitantes de 75 a 45 millones. Provoca o despoblamento de una parte de Europa occidental. Muchas tierras están quedando abandonadas en las ciudades y están separando las actividades de artesanía comercial. Reducen los ingresos de los señores feudales. Los campesinos muertos de fame, la guerra y las epidemias están celebrando violentamente entre ellos. O fuerte religioso de la época está dando la epidemia, un castigo divino por los pescados de la población de Iglesia. Hasta pronto. Paula, dende Francia, vai vos contar como rematou a Guerra dos 100 Anos. Estou en Francia para contarvos un pouco sobre a Guerra dos 100 Anos. A Guerra dos 100 Anos se enfrentou Francia e Inglaterra entre 1337 e 1453. A guerra iniciouse por un problema sucesorio da coroa francesa e pola pretensión do monarca inglés. A guerra desenvolveuse no territorio francés e finalizou coa victoria de Carlos VII de Francia. Esta guerra deu orixe a saqueos, morte e destrucción. Hoxe está connosco unha das protagonistas desta guerra, Juana de Arco. Comenzamos. Boas tardes, Juana. Como foi para ti a chamada de Deus e como te sentiches ao saber a tua misión? Foi moi emocionante, pero sabía que levar a Francia a vitoria ia ser difícil, e máis sendo muller. Como foi a experiencia de que te rechazan o exército polo feito de ser muller? Foi moi duro, que pensen que non podes facer as mesmas tarefas que un home, pero intentei tantas veces que ao final concederonme un exército de 5.000 homens. Onde naciches, Juana? Eu nací en Francia, no ano 1412. Podes nos falar un pouco da túa familia en infancia? Eu pertencía a unha familia acomodada. Durante a miña infancia transcorreu o sangrento conflito enmascarado na Guerra dos 100 Anos. Moitas gracias polo teu tempo e a vos por ver. A noite do 25 de dezembro de 1800 foi coroado polo Papa León III no San Pedro. O Papa pediu axuda para defenderse dos seus adversarios da cidade. Carlos Magno creou o condado e comunidade administrativa do imperio e fundou varias marcas. A finais do século VIII, Carlos Magno encabezou un exército co obxectivo de conquistar Zaragoza. Agora vamos coa sección de economía. Estes días estás a celebrar en Valladolid a tradicional feria de Medina del Campo.
Estas ferias las fundó don Fernando de Antequera, no siglo XV, cuando despegó a vida urbana. Al principio tenía un carácter señorial, similar al de Río Seco. Piénsase que el modelo ferial fue creado por lo mismo don Fernando. Gracias a dona Leonor de Albuquerque podemos saber dónde se asentan cada uno de los feriantes. En la calle de Podilla puedes encontrar a los lenceros y sederos, en la de Bernal Díaz a los plateros. Si buscas joyas, sillas, armas o a los calceteros debes ir a Plaza Mayor. Y por último, en Gamazo asentanse los comerciantes de pez, cera, esparto, seba y aceite. E case para rematar, pasamos con Alberto para que vos conte un poco sobre el templo. Preciosa en pintura gañadora do día, una paisaxe con tormenta. Pues otro día máis, no que as malas temperaturas e o mal tempo predomina polo norte e o bo tempo polo sur. Polo norte proseguen choivas e nubes. Na fronteira do Reino de Aragón e do Reino de Castela, tormenta e vendavais. No noroeste do Reino de Castela e no norte de Aragón, poñan as cadeas o seu carro, vaise precipitar neve por todo o día. No centro do norte do Reino de Aragón, hoxe teñen sorte. Toca lle sol con nubes despois duns largos días de tormenta. Pero un pouco máis ao sur vai precipitarse xaraiba. No centro de Castela haberá choivas e sol. E no sur do Reino de Aragón haberá unha perigosa tormenta. En todo o sur do Reino de Castela haberá sol, excepto no sureste, no que caerán choivas e un tornado. Aviso dos nosos expertos, as localidades con xaraiba, tormenta e tornado. Rogámosle que non saigan de casa. Agora vamos coa sección de cultura. Na sección cultural faremos un recorrido polo Camiño de Santiago parando na catedral en Santa María de Cambre. Cando Alfonso II reinaba, mandou construir un camiño que levase a Santiago. Este nace en 4 lugares de Francia, que son Toulouse, Puy, Limoges e Tours. Estes 4 camiños xuntas en un lugar, chamado Puente la Reina. Dende ali o camiño percorre todo o norte da península. Os lugares máis importantes son Burgos, Carrión dos Condes, Astorga, León, Melide e Santiago. A xente que percorre o camiño a pé, pero algúns nobres podía permitirse facelo a cabalo. O maestro Mateo remata as obras da Catedral de Santiago. Comezou a construir no ano 1075 durante o reinado de Alfonso VI, con motivo de que ali estaba enterrado o apóstol Santiago. Ten unha planta de cruz latina e unha portada decorada con relevos e esculturas, e remátase a construir no ano 1211. A Igrexa de Cambre é como a Catedral de Santiago en pequeno. É unha igrexa dun monasterio fundado polo conde Albito e as súas irmáns Vistiverga, Urraca e Horacio. Está situada no núcleo urbano de Cambre. Ten unha planta de cruz latina e unha fachada principal decorada con un arco de medio punto, decoracións vegetales, de formas geométricas e escenas bíblicas. No interior destaca a pila bautismal, supostamente traída polos templarios. Agora, con vos, unha entrevista cun peregrino do camiño. Hola, bo día. Hoxe estamos aquí en Santiago de Compostela para entrevistar a un dos primeiros peregrinos do ano en facer o Camiño de Santiago. Boa tarde, como se chama? Boa tarde, chámome Gonzalo. Hola, Gonzalo. Que lle parecería a vostede se lle facemos unha entrevista? Pareceme ben. Bueno, empezamos. Dende onde comezou vostede a recorrer o Camiño de Santiago? Eu comecei o camiño dende Puente la Reina, aínda que eu son de Roncesvalles. Que lle motivou para facer o camiño? A min gustame camiñar e visitar lugares, por iso decidi facelo. Sinteste satisfeito tras facer o camiño? Por suposto, para min facer o camiño e a cabalo foi unha sensación moi satisfactoria. Con quen fixo vostede o camiño? Eu fixemos o camiño con dous veciños moi amigos meus. Bueno, xa rematamos a entrevista, moitas gracias por todo e pola súa colaboración. Bota. O galego surdiu do latín, na zona noroccidental da península. O portugués e o galego estuvieron unidos durante a Idade Media, ata o século XII, na creación de Portugal.
o galego portugués, utilizouse como medio de expresión literaria en diversos poemas líricos. A lírica galaico portuguesa ten os seus orixes nas cancións populares e nas danzas, por unha parte, e para outra, nas composicións populares da lírica de proguerra francesa. Os encargados de realizar estas poesías eran os xuglares e os trovadores. Estes últimos compoñeran as súas propias cancións. En 1335, coa morte de Don Dinis e o seu fillo Conde de Barcel, considerarse a última figura da escola trovadoresca galaico-portuguesa ata a súa extinción no século XIV, e leva unha trayectoria decadente. A desaparición non só influiu a desaparición dos mecenas, sino tamén a aparición dunha nova orde social. Con isto rematamos as noticias desta tarde. Esperamos mañá Registro News. Deixámonos con esta bonita peza de música galaico-portuguesa. Pois non Pentecostela, non é vivo a imesela, o mo detén é el rei. Miñas toucas de estela, eu non vos traxerei.